Bueno, hola a todos, eu son María, vou ser hoxe a vosa guía turística aquí en Padrón e xa vos trouxen o primeiro dos monumentos que non se pode perder, que é esta estatua, o Rei do Amor. Iso sí, do amor tóxico, porque vedes ben que ás veces se cela. Ei, esta estatua é túa ou túa? Tutúa. E aquí a man dereita, está de lo vendo, hai unhas nubes brancas en todo o ceo que quedan preciosas para facerlle fotos ao santuario de... Bueno, unha igrexa de Padrón. Muller, non te disculpe. Como? Mira, a visita do vosso grupo vai durar aproximadamente 1 hora e media, porque depois teño outro grupo para darlle visita tamén por Padrón, así que máis ou menos 1 hora e media, vale? E sobre todo, cando fai esta calor e fai este día solleiro, que xa temos 26 graus, conta a tradición que todo o mundo que se chega a Padrón non pode faltar a esta fonte para refrescarse. Iso sí, hai que beber de todos os canos, dos 3, que senón din que non é milagreira. Pero achegadevos, non sexades tímidos, alguén ten que empezar. Pois ata aquí o paseo por Padrón trouxenvos para acabar a esta placa conmemorativa do paso de Rosa de España por Padrón. Sí, a de Europe's living a celebration. Ahora non vos olvidedes de deixarme a voluntad que está un fritur. Fritur me teso, tesme fritur.